Pois que en cada vez ten menos problema para aparcar o coche é a xente nova, porque a prioridade entre os mozos menores de 25 anos xa non é sacar o carné. A comezos de século, a xuventude toleaba por facer os 18 e conducir, pero en menos de 3 décadas a tendencia, xa lles amosamos aquí, que mudou por completo e agora, para obter o carné, moitos agardan uns 10 anos, máis ou menos. Razóns? Pois temos varias, sobre todo o prezo, que varía segundo a destreza que teña cada un, tamén porque a mocidade prefire nestes momentos invertir eses cartos, por exemplo, pois nun teléfono móvil ou tamén en realizar máis viaxes, ou senón, outras opcións que tamén teñen de desplazamento. O interese da xente máis nova por obter o carné de conducir diminuiu nas últimas décadas, como lles estamos a contar, pois hoxe saímos á rúa para ver que opinan de verdade os mozos sobre isto. As autoescolas confirman no seu día a día o que din as estatísticas. Sacar o carné de conducir ou facelos 18 anos deixou de ser unha prioridade. A media está en 20, 22, non é como fai uns anos que con 18 ibas correndo, non? Agora teñen outras prioridades, terminar a carreira, facer o máster. Segundo datos da DXT, a porcentaxe de novas licenzas entre menores de 24 anos pasou do 73% no ano 2000 ao 57% o ano pasado. As alternativas de mobilidade, sobre todo nas cidades, facilitan o cambio de tendencia. Porque claro, como temos o transporte público e moitos somos universitarios que vivimos aquí, non precisamos moito do coche. Eu son de Brión, entón non vivo nunha cidade, entón claro, como que me facía máis falta e tal, pero sí que é verdad que teño moitos amigos que aínda non o sacaron, sobre todo os que teñen o transporte público máis cerca. O prezo tamén frea algúns, aínda que desde as autoescolas aseguran que non é dos produtos que máis subiu. Para sacar un carné hoxe en día con 30 prácticas está en 1.200, 1.500 euros, bueno, aproximadamente. No que coinciden os futuros condutores e as autoescolas é nas dificultades que implica a falta de profesorado e tamén de examinadores, o que alonga o proceso de obtención do carné.